Nas madrugadas de Cangas están a repetirse actos vandálicos en fin de semana. Desta vez foron estragados unha marquesiña e tamén o escaparate dun comercio. Outra fin de semana movida en Cangas, con estragos no mobiliario urbano e escaparates. Mi hijo trabaja aquí en un restaurante, dijo que ayer hubo mucha movida, hubo mucha gente, mucho ambiente para ser la época del año y el domingo. Pero por lo demás no, que sepamos de vandalismo, ya nos llegó cuando por la zona donde vivimos, que hubo una temporada que lo tuvimos, pero eso ya hace muchísimo tiempo. Non me enterei sei que eso que está de antes, pero así de outros actos, bueno, unha silla rota ali no contenedor, pero bueno, o típico de fin de semana, me imagino. Non é a primeira vez que esta marquesiña é obxecto de actos vandálicos. Xa cando a instalaron, roubaron parte da estrutura. Si, roubaron o reloj. E pois puxeron o deberon topar un, ou, por exemplo, porque leva dous, non? Un para un lado, outro para outra parte. Entonces coitaron un, pero depois toparon un e puxeron, pero ahora xa non hai ningún ali. Malia todo, os veciños recoñecen que houbo tempos moito peores. Xa, como hai tantos bares de noite, entonces, pois ahora, pois, ciscouse un pouco máis, pero antes unha temporada que aquí era fatal. Nesta calle de Marín hai bastante follón, polo que dicen. Danos tamén nos comercios de Cangas, en que desta vez os vándalos romperon o cristal do escaparate deste negocio.